A Deputación de Lugo ven de rematar unha actuación na estrada provincial Lugo P2704, o seu paso polo lugar de Gradín no concello de Láncara, unha vía de uso frecuente que conecta varios núcleos rurais do concello e que presentaba riscos para a circulación. En concreto, renovouse un tubo de drenaxe roto que provocaba filtracións de auga que afectaban o terreo e a estructura da vía, garantindo así a estabilidade da calzada. Tamén construíuse un novo muro de sostemento con escollera, tanto na zona onde se produciu a rotura do bordo da calzada como no outro punto onde se detectou unha importante erosión do terraplén. Completáronse os traballos coa reposición do firme, así como a reinstalación das barreiras de seguridade necesarias para garantir a contención de vehículos nos puntos máis sensibles. As actuacións foron financiadas integramente pola Deputación e ascenderon a máis de 45.000 euros.